Ola, chámome Carla e hoxe vou cociñar ca miña abuela Irene. Buenos días, en primer lugar. En segundo lugar, agradecerlle que se acorden ustedes das abuelas para enseñarlle a cociñar as netas. Moi agradecida. Hoxe vamos cociñar Hoxe vamos a cociñar, pois, un cocido que facíamos nas festas. Ten que disculpar porque hoxe non hai máis na huerta, que temos uns repoliños e pouco máis. En primeiro lugar, Carla, vamos a lavar o repolo, que xa está lavado, xa fixemos ese paso. sí, Tamén temos que pelar as patatas e xa temos a auga do cocido. de agua no cocido botámoslle un cacho de galiña e un hueso de xamón e un hueso de ternera. Despois imoslle agregar uns chourizos se o vemos convenientes, non deixamos. E xa está. Despois de haberlle quitado as follas, hai que cortalo. Cuidado cos dedos, acabei. E así está o repolo, Agora quitamos a parte dura. que é esta de aquí. Sí. Aí. Aí está. E da outra parte tamén. Agora collemos o escorredor. Non, eli. Recollemos isto. E poñémolo Para. no escorridor. Defagemos así un pouquiño Para que se abra. para que se abra. Lavámoslo. Así. Si lavo el no grifo. Lavámolo. Cebollas. E xa estaría o noso repolo listo para facer. Agora separamos un pouco. Agora co repolo recién lavado botámolo a auga a punto de ferver. Ten. Sí. Botamos. Pois era por un pausa para... E agora, unha vez no repolo na auga, temos que esperar a que se faga. Despois de pôr o repolo a cocer, vamos por a pelar as patatas. Non lles deixo pelar porque teño medo que se corte. Cantas fai falta de pelar? Mais ou menos. Mais ou menos, pois, 4 ou 5. E xa estaría. Agora, botamos as patatas. Xa está. Botamos un pouquiño de sal, porque a agua xa tiña bastante sal. Entonces, probamos con un pouquiño só. Vale? Xa. Agora vou incorporar un pouquiño de unto. Moi pouquiño. Agora tapamos a pota. Bueno, é unha olla express, tiña que haberlo feito no outro, pero temos pouco tempo, entón vai nunha olla express. Tapámola. A ver. Ajá. E pouco só máximo. E despois de esperar unha hora, xa temos o cocido listo para comer. Agora é que nos aproveiten. Sí, xa está, chao! Chao, chao.